Benvidos á terceira pista do noso preguntoiro científico Educabarrie deste mes. Xa quedan poucas pistas por dar, así que permanecede ben atentos porque calquera detalle pode ser definitivo para adivinar a personaxe oculta e poder acadar un merecido premio. Alá imos. Para defender a costa americana, que dá ao Océano Pacífico dos ataques ingleses en 1569, o noso científico misterioso acudiu comisionado ao Estreito de Magallanes co barco Nuestra Señora de la Esperanza. Explorou as canles de auga cunha pequena embarcación, na que ía el, un piloto e 9 homes. Anos despois, en 1584, realizou unha segunda expedición e fundou a cidade máis austral do mundo do seu tempo, Ciudad del Nombre de Jesús. Sabes xa o seu nome? Pois envía un email a educabarrie@fbarrie.org. Se aínda tes algunha dúbida, quizáis a pista da próxima semana, que será a última, poida axudarche. Vémonos!